Hoxe es un vento e ti levantas un ciclón. Quero sentir o teu corazón. Son o terremoto no teu templo. Auja que prendín o teu carón. Dalle duro mai pam, barra pa pa pam pam. Barra pa pa pam pam. Anágame máis pan. E xa sabes que polo pan bailo can. Se falamos de orgullo e se falamos de lei trans, ten moito sentido ver cal é a vivencia das persoas trans no mundo e cal é a súa vivencia tamén en España, non? Por que reivindicar o orgullo? Por que unha lei trans? Pois, por exemplo, porque en estados como en Brasil, só durante o ano 2022, 131 persoas trans foron asesinadas precisamente por ser trans. Brasil, para que me entendades, ten máis asasinatos de persoas trans por ser trans que Venezuela, Colombia, Irán, Irak, Rusia e China xuntas. E isto non é un dato pouco importante. Para o ámbito da Unión Europea, por exemplo, un estudo que publicaba a Comisión Europea, a Axencia de Dereitos Fundamentais, que se chama Ser trans en la UE, en la Unión Europea, dinos que máis dun 50% das persoas LGTBIQA+, dícese ter sido víctima de discriminación. En este sentido, máis dun 30% das persoas en ámbito escolar denuncian tamén esta discriminación, non? Un 50% das persoas que pertencen ao colectivo evita lugares por medo, é dicir, non van a pasar a rúa porque teñan medo ou non van ao cine porque teñan medo, non? Son datos que nos falan da vivencia das persoas trans. Para o caso de España, por exemplo, o estudo que se fai dende a Organización Nacional de Delitos de Odio dinos que os delitos que nacen da discriminación por identidade sexual son os que máis crecen. No último ano creceron máis dun 68,23% e crecen precisamente no voso ámbito de idade. Onde máis crecen é en persoas por debaixo dos 18 anos. Pasan dun 6,71% a un 11,31%. Non? A persoa agresora é do sexo masculino en máis dun 80% das ocasións e, de novo, as vivencias de violencia son extremas. Hai estudos da Federación Estatal LGTBI e de COGAM, que é unha asociación de Madrid de defensa do colectivo, que nos dicen que preto do 89% de todos os actos violentos contra unha persoa trans nunca se denuncia. É o que se chama infradenuncia.